Xela e os seus compañeiros e compañeiras están na clase pensando que lles gustaría ser de maiores. Os seus amigos e amigas saben moi ben o que queren ser, pero ela non o ten moi claro. Cando sexa maior vou ser tendeiro. Pois eu cando sexa maior vou ser médica. Eu cando sexa maior vou ser enfermeira e axudar nas operacións de amígdalas. Pois eu cando sexa maior vou ser mestre na universidade explicando fórmulas complicadísimas que case ninguén entende. Pois eu son Xela e non sei o que quero ser. Eu non sei maior, quero ser afilador. Non, afiadora non me gustaría. Pois eu de maior vou ser penteador e barbeiro. Penteadora tampouco, os clientes bla, bla, bla. Eu, é certo, sí. Pois sabedes que vos digo que eu puxera diviñas, un palma de cores atado na cabeza como os dos piratas e cunha bola de cristal diante. Pois eu de maior que o Santo Ourense. Non, Toureira tampouco. Vin unha corrida na televisión que pode meterche unha cornada que morras ali. Pois eu de maior vou ser gandeiro. Ter 100 vacas pastando nun prado e colocarnos dar unha volta a cabalo. Pois eu de maior quero ser directora de orquestra. E tocar agora a flauta. Entre violíns. Un toque de tambor. Silencio. Arriba a trompeta. Sí, ser directora de orquestra. Pero Xela non se decataba, que ás veces un non de maior é o que quixo ser de pequeno. Así que foi para a casa do avó Pedro a preguntarlle que quixo ser de pequeno.